Presentamos unha queixa ante a Oficina do Defensor do Pueblo en Madrid porque nos enteramos de que hubo unha resolución do Ministerio de Xusticia polo que suspendían os pagos de honorarios aos abogados designados de turno de oficio e incluso estaban disposto o Ministerio de Facenda de reclamar as cuotas dos abogados de turno de oficio durante os últimos 4 anos. Entre outras cuestións, na queixa presentada aluden a que na maioría dos casos afectará a familias humildes, con escasos recursos, que se verán limitados na defensa dos seus dereitos, ou non poder facer fronte a estes pagos a abogados e procuradores. Consideramos que atenta contra o desarrollo do artículo 119 da Constitución, ademais dos prexuicios evidentes que ocasionan ás familias que no seu día foron concedidos abogado e procurador de oficio, que agora se o abogado tuvera que pasarlle a minuto tiña que pagar esas familias. E nós desde a plataforma temos conocemento que a maior parte das familias con ejecucións hipotecarias piden justicia gratuita, polo tanto sería injusto, na parte de bastante costoso para esas familias poder facer frente a esas cantidades se foran reclamadas. Dende a plataforma informaron tamén de que remitiron escritos por este asunto ao Ministerio de Xustiza, ao Ministerio de Facenda e tamén ao Consello Xeral do Poder Xudicial. Ao Ministerio de Xustiza, ao Ministerio de Facenda e ao Consello Xeral do Poder Xudicial para que nos aclaren se esa medida a van a sacar ou a van a manter, porque claro, os prexuicios son evidentes.